Xunta e as 3 universidades galegas van elaborar un protocolo de acompañamento psicolóxico aos estudantes, procurando o mellor cuidado da súa saúde mental, unha mellor atención e garantías de continuidade asistencial. O obxectivo deste novo protocolo é garantir unha saúde mental sólida entre a poboación universitaria. Esta etapa adoita representar unha época de importantes cambios vitais, nova residencia, distanciamento familiar, maior exixencia académica, etc. Un conxunto de circunstancias que poden afectar a saúde mental dos mozos e mozas. Por este motivo, a Xunta de Galicia vai achegar apoio técnico e económico ás 3 universidades para impulsar un protocolo que incida no cuidado emocional da mocidade. Ademais, ao abeiro desta colaboración, as universidades poderán realizar actividades formativas para o seu profesorado e o persoal de atención ao alumnado, ademais de realizar actividades de divulgación.